Nas rías baixas de Galicia, nun recuncho bañado polo mar e abrazado polo vento atlántico, érguese a vila de O Grove. Un lugar de pescadores, de xentes bravas e de historias que o tempo non puido borrar. No alto do monte Siradella, entre enormes bloques de granito, vive unha das lendas máis antigas e representativas de toda Galicia. É a lenda do Meco. Unha historia de abuso, de resistencia e de xustiza popular que atravesou os séculos. Alá polos séculos XV ou XVI, conta a tradición que na vila de O Grove vivía un personaxe poderoso. Chamábanllo Meco. Segundo as versións, era un señor feudal ou un cura, pero en todas elas coincido mesmo, era un home ruín, licencioso e déspota, que abusaba do seu poder sobre as mulleres da vila, exercendo o chamado dereito de pernada. Chegou un día en que o pobo, farto de tanto sufrimento e humillación, decidiu tomar a xustiza polas súas mans. Os grovenses, homes e mulleres unidos, colgaron o Meco dunha figueira que medraba entre as rocas do monte Siradella. Aquela figueira, testemuña silenciosa daquela xustiza popular, aínda hoxe existe. E segundo conta a tradición, os seus figos son vermellos, porque levan no seu interior o sangue do Meco. Cando a xustiza chegou a preguntar quen fora o responsable da morte, o pobo enteiro respondeu cunha soa voz: quen matou o Meco? Matámolo todos. Con esa resposta, ninguén puido ser xulgado, e todos quedaron impunes. Aquelas palabras convertéronse no símbolo da unidade dun pobo fronte á tiranía. A lenda do Meco non é só tradición oral. No ano 1745, o padre Martín Sarmiento, un dos grandes eruditos galegos da Ilustración, recolleu por escrito a historia durante a súa viaxe a Galicia. Sarmiento chegou ata a figueira do monte Siradella e mandou cortar unhas ramas para levar a Madrid, como curiosidade daquela historia tan singular. A comezos do século XX, un veciño do Grove chamado Francisco escribiu unha obra de teatro titulada O señor feudal ou quen matou o Meco. Malia que Francisco faleceu con só 28 anos, 4 días antes do estreo, a obra chegou ao escenario o 5 de marzo de 1931, grazas ao esforzo do seu irmán Emilio e da agrupación artística Minerva. Dende entón, a obra representouse en múltiples ocasións, mantendo viva a memoria da lenda. Hoxe en día, o Meco é tamén o protagonista do entroido galego. En moitas vilas de Galicia, incluída Santiago de Compostela, cada ano constrúese un gran boneco que representa algún personaxe público ou situación polémica. O mércores de cinza, ese boneco é queimado nunha cerimonia que simboliza o fin do entroido e a purificación colectiva antes da Coresma. A figueira do monte Siradella, aquela que segundo a lenda foi testemuña do axustizamento do Meco, está catalogada pola Xunta de Galicia como árbore senlleira, é dicir, un exemplar merecedor de protección especial polo seu valor histórico e cultural. No ano 2017, técnicos da Estación Fitopatológica de Areeiro conseguiron clonar a figueira, garantindo así a súa pervivencia para as xeracións futuras. Os habitantes de O Grove son coñecidos en toda Galicia co apelativo de Mecos. Un nome que lonxe de ser un insulto, é levado con orgullo, pois lembra aquela xesta colectiva na que o pobo unido derrotou a tiranía. Ser Meco é ser parte dunha historia de dignidade e resistencia. A lenda do Meco é moito máis que un conto popular. É o espello dunha identidade, a memoria viva dun pobo que aprendeu que a unidade é a maior das fortalezas. Nas rías baixas, entre o mar e o granito do monte Siradella, a historia do Meco segue a latexar, de xeración en xeración, como o corazón de Galicia.